Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información hoxe luns, día 13 do mes de abril, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Un día máis, se queren, poden seguirnos por internet, na nosa canle de YouTube, TV Cerceda, ou en rtvcerceda.com. Hoxe luns, imos a falarlles de que esta fin de semana foi prolífera en varias actividades municipais, como, por exemplo, o terceiro torneo de salvamento que tivo lugar con éxito este pasado sábado, pero tamén tivo éxito a festa da pandeireta das Encrobas e, seguindo con máis temas festivos, esta fin de semana que ven é a Feira das Nenas da Silva. Xa coñecemos tamén a data para a festa da terceira idade e a partir desta semana xa se poden ir anotando. Falaremos de unha nova recollida de plástico agrícola, da solicitude de renovación ou nova plaza na Escola Infantil Os Pillavans. Este mércores acaba o plazo. E novas citas para o mes que ven deportivas, como é a carreira solidaria aos 11 das vías, a carreira de obstáculos a Poseidón Reis, que se presentará esta semana, e recordamos tamén que estamos xa na época de limpeza de fincas para previr incendios. A ITV de Turismo se vai a poder pasar en Cerceda a principios do mes que ven. Na xornada de mañán se pode renovar o DNI en Cerceda, xa están as plazas cubertas e ata o mes de xuño non volverán a estar aquí. Recordamos tamén que o partido baloncesto que tivo lugar, o que foron rapaces e rapazas de Cerceda o pasado sábado, tamén foi un éxito en canto a expectación e emoción, aínda que ao final o equipo local perdeu. Nos deportes en sí, resultados da fin de semana, pois repasaremos o calendario, os resultados dos nosos equipos nesta fin de semana e pecharemos co tempo, donde para mañán seguiremos con tempo revolto, con nubes e posibilidade de algunha precipitación. Pois repasando o que tivo lugar este pasado fin de semana, este pasado sábado tivo lugar durante toda a xornada, especialmente pola mañán, o torneo, o trofeo, o mellor dito, o torneo, a terceira edición do torneo del salvamento Concello de Cerceda, na piscina climatizada, o que motivou que estivera pichada ao público habitual, aos usuarios habituais, pero este terceiro trofeo de salvamento e socorrismo do Concello de Cerceda foi de novo un éxito de organización. En total, se competiron nas categorías infantil, cadete e absoluta, donde viñeron clubes como o Sisca, o Clube de Santa Comba ou o Clube de A Estrada, xunto co Clube Natación Cerceda, no que participaron de Cerceda 23 nadadores e nadadoras e en total asistiron a 70 participantes, organizado polo Clube Natación Cerceda, o Concello de Cerceda, coa colaboración da Federación Galega de Salvamento e Socorrismo. O concelleiro de Deportes, Óscar Golán, ali estivo presente para a entrega das medallas nun trofeo, un torneo que organizaba o Concello en gran parte co Clube Natación Cerceda e que a colaboración da Federación Galega e na que poderon nenos e nenas, rapaces e rapazas, pois demostrar o que van aprendendo en competición. Mais temas, falamos tamén da festa da pandeireta das Encrobas. Este pasado sábado tamén outro éxito de organización e de participación, a festa da pandeireta das Encrobas durante todo o sábado, ademais acompañado por bo tempo, puderon disfrutar da música tradicional, do xantar, da socialización e do bo ambiente. Moitísima xente se concentrou en Pontoxo nesta edición número 17 da festa da pandeireta das Encrobas, donde as pandereteiras das Encrobas, que son as organizadoras e protagonistas, comenzaron xa ca sesión vermú, logo un gran xantar popular a fartar e despois toda a tarde e noite con música de todos os grupos participantes que viñeron de moitos sitios, algúns era a primeira vez, outros repetían, pero en xeral tuveron a oportunidade de demostrar tamén o que saben, a súa arte, e foi un éxito de novo de organización da festa das panderetas das pandereteiras das Encrobas, que volveron a disfrutar do que organizaban e xa están pensando e preparando.
de unhas festas que remataron a outras que se van a celebrar. En este caso, nesta fin de semana, xa é a Feira das Nenas da Silva, e que vai a ser este sábado e domingo que ven. Vamos a saber o que vai haber, porque a apertura da feira vai a ser xa este sábado a partir das 10 da mañán, con bombas de palanque, e estará a charanga Os Celtas animando xa a feira. Durante os 2 días haberá carpa con exposición multisectorial e tamén pulpeiras. Tamén haberá esculturas de madeira con motosserra a cargo do xa habitual da feira Eugenio Linares. A partir das 11 da mañán e durante todo o día haberá degustación de freixóns elaborados ali mismo no campo da Feira das Nenas. A inauguración oficial por parte das autoridades vai a ser a 1 da tarde. E logo, a continuación, ás 2 da tarde, sesión vermú. E a partir das 4:30 haberá paseos en carruaxes e tamén en poni para os máis pequenos. Tamén haberá un taller de pintacaras e globoflexia. Pola tarde terá lugar unha exhibición de enduro e terá lugar tamén o torneo de xadrez. A partir das 5 actuará a coral de Culleredo e a partir das 6 unha exhibición de ximnasia rítmica do Colexio da Silva. Na verbena estará a Orquesta Panorama e logo tamén estará o DJ Bermúdez e Disco Móvil Impacto. Eso o sábado. Para o domingo haberá feira cabalar todo o día, con probas, exhibición, andadura, gincana e logo pola tarde entrega de premios. Pola mañán tamén o domingo comenzará a animar a festa a charanga Os Atrevidos. E ás 12 menos cuarto haberá unha ruada coa Asociación Cultural Folque Ruada. E a 1 da tarde, degustación gratuita dos bolos preñados para dar paso ás 2 a sesión vermú con o grupo Tania Beiras. Ás 6 da tarde, presentación da parella da Feira das Nenas 2026 con Laura Tañón e Fran Cañotas da Televisión de Galicia. E a partir das 7 da tarde, verbena con Tania Beiras, co grupo Tania Beiras e ca Orquesta Nueva York. Ás 10 da noite, fogos de artificio e continuará a verbena coa orquesta, todo organizado polo Concello de Cerceda coa colaboración da Comisión de Festas do Espírito Santo e da Diputación da Coruña. Mais temas, falamos da festa da terceira idade, porque xa sabemos data e cando poden empezar a anotarse. A partir deste próximo mércores, pasado mañán, día 15, xa se poden anotar para a festa social dos maiores de Cerceda, que vai a ser o sábado 23 de maio, no vindeiro mes de maio, na Polideportiva de Limeisa, no Piñeiro, a partir das 2 da tarde. As inscricións poden facelas presencialmente na terceira planta do Concello, nas oficinas de Servicios Sociais, ou poden anotarse por teléfono, marcando o teléfono de Servicios Sociais, que, lembren, é o 981 68 60 68. Aí poden anotarse tamén por teléfono para a terceira ou para a festa da terceira idade, que será na Polideportiva de Limeisa o sábado 23 de maio, a partir do mércores, e cando se poden xa anotar. Mais temas, falamos da recollida de plástico agrícola, porque o vindeiro martes, o martes 28 deste mes de abril, se fará de novo recollida de plástico agrícola por parte do Concello de Cerceda para facilitarlle as explotacións agrícolas e gandeiras esta recollida. Todas aquelas que queiran precisar deste servicio, que necesiten este servicio, poden solicitalo previamente. Hai que facelo nas oficinas de Medio Ambiente do Concello, ou ben presencialmente na terceira planta do Concello, ou poden chamar por teléfono o 881 046 776. A ese teléfono poden chamar para solicitar este servicio, indicando a cantidade a recoller e os datos do punto de recollida. O plástico, que xa debe estar nun lugar que sexa accesible para un camión encargado con grúa, con carga de grúa, e o plástico ten que estar limpo, sin residuos e atado en fardos para poder facilitar esta recollida. Mais temas, estamos nos últimos días para solicitar plaza na escola infantil ou para renovar a plaza na escola infantil Os Pillamás de Cerceda para o próximo curso escolar 2026-2027. Este mércores, día 15, é o último día para poder solicitala. Para elo, teñen que facelo a través do rexistro na planta baixa do Concello,
Poden facelo a través dos servicios sociais na terceira planta da Casa do Concello ou poden facelo a través da sede electrónica do Concello na páxina web www.cerceda.org. E lembren que o mércores é o último día. Ali mismo, nestes 3 lugares, na web municipal, na sede electrónica, na planta baixa do Concello, no rexistro, na servicios sociais, atoparán a documentación e ali tamén lle informarán que é o que precisan e como teñen que facer a preinscripción, a solicitude de plazas. Lembren que calquera dúbida no teléfono 981 68 60 68 polas mañáns. E para o mes que ven temos citas importantes, como é a carreira solidaria os 11 das vías, que vai a ser o sábado 9 de maio, e que, recordar que a día de hoxe xa son máis de 200 as persoas anotadas nas diferentes categorías e probas, xa que haberá unha proba que é a de 11 kilómetros, unha carreira de tramos de terra e asfalto, que ten xa bastantes anotados, pero tamén hai unha andaina e hai carreiras para os máis xóvenes, todo centrado na antiga estación de tren de Queixas Cerceda, no albergue da estación. Ali se centra toda esta proba para disfrutar dela. Unha proba na que ten aberto aínda as inscripcións na web carreirasgalegas.com. carreirasgalegas.com, aí atoparán a proba e a maneira de inscribirse. Hai, de novo, a inscripción, como é solidaria, vai a destinarse, pois, en este caso, este ano, para a asociación ASANOC, que é unha entidade que se encarga, sin ánimo de lucro, que ofrece apoio integral ás familias con menores diagnosticados de cancro. Isto será para todas as probas, especialmente, evidentemente, a de maiores, a de 11 kilómetros, donde ten un coste de 6 euros, a andaina só costa 1 euro, que irá íntegramente destinado a estas axudas. As dos pequenos, evidentemente, son gratuitas. Están a tempo a anotarse na carreira os 11 das vías para o sábado 9 de maio. E máis adiante, a seguinte semana, está a carreira de obstáculos a Poseidón Reis, que será o sábado 16 de maio, e que tamén a día de hoxe xa son máis de 600 os inscritos, o que todo indica que vai a ser, de novo, multitudinaria, que estes últimos anos chegou preto aos 1000 participantes. A Poseidón Reis de Cerceda celebra xa a súa quinta edición o sábado 16 de maio. Están a tempo a anotarse os que queiran, e lembren que haberá categorías como élite, starter, parellas ou categoría popular. Cambiando totalmente de tema, de cara ao verán é obligatorio a limpeza de fincas preto das vivendas para prevenir incendios. O Concello de Cerceda lembra que, segundo a Lei de Prevención de Defensa contra Incendios Forestais de Galicia, as persoas titulares ou responsables de parcelas situadas nas faixas secundarias de xestión de biomasa deben realizar os traballos de limpeza antes do 31 de maio. Debe manterse limpa unha franxa de 50 metros ao redor do solo urbano, de núcleo rural ou urbanizable, de edificacións e vivendas illadas, de urbanizacións e parques, e 50 metros tamén de instalacións industriais e depósitos de residuos. Nesa franxa non poden existir especias como eucalipto, piñeiro, acacia, mimosa, toxo ou fieitas. Estas medidas son fundamentais para prevenir incendios forestais e protexer as persoas e as vivendas no medio rural. Se teñen algunha dúbida, poden chamar o Departamento de Medio Ambiente no teléfono 881 04 67 76 ou achegarse presencialmente á terceira planta do Concello, onde están as oficinas. Por outra parte, a ITV de Turismo, se vostede está pendente de pasar a ITV do seu coche, que sepa que pode facelo aquí en Cerceda a principios do mes que ven. A Unidade Móvil de Inspección Técnica de Turismos se desplaza a Cerceda os días 6, 7 e 8 de maio. 6, 7 e 8 de maio nos aparcamentos superiores do Parque Acuático no Acevedo se pode pasar a ITV dos Turismos. Se queren, xa poden ir pedindo cita previa. Poden facelo no teléfono 981 92 80 80 ou a través da súa páxina web www.sicitv.com no apartado de cita previa.
Máis temas, mañán martes, día 14 de abril, todos aqueles que solicitaron praza para renovar o DNI en Cerceda, que sepan que é mañán cando teñen que acudir a renovar o DNI ou facer o pasaporte en Cerceda. As plazas xa están esgotadas dende fai 2 semanas. E recordade a todos aqueles que queiran renovar o DNI en Cerceda próximamente ou facer o pasaporte que poderán facelo no mes de xuño. Dentro de un mes e medio estarán de novo aquí os axentes da Policía Nacional para facer e renovar o DNI. Máis temas, agora imos a falarlles de o partido de baloncesto, por exemplo, que tivo lugar esta pasada fin de semana e donde foi un disfrute para nenos e nenas, rapaces e rapazas de ata 18 anos que puderon disfrutar, xa é o segundo que van nos últimos meses, do partido de baloncesto no Coliseum da Coruña entre o Básquet Coruña e o Obradoiro. O partido foi máis que emocionante pola importancia que tiña este encontro na disputa do primeiro posto da Liga para ascender, ademais, a máxima categoría ACB. Ao final, o Básquet Coruña, con polémica, perdeu contra o Obradoiro e foi un disfrute de emoción para os rapaces e rapazas de Cerceda que de xeito gratuito foron a ver este encontro. En canto aos partidos da fin de semana, estes foron os resultados que imos a repasar, comenzando pola primeira categoría Galicia, onde o Queixas sigue sumando, sigue sin perder partidos, en este caso foi con un empate fora da casa contra o Praíña. Praíña-Queixas, Praíña 1, Queixas 1, empate a un tanto. Na primeira mitade o Queixas perdía por 1-0 e na segunda mitade o tanto de Martín seiu para empatar o encontro e sumar un punto máis para que o Queixas este moi alonxado xa do descenso cómodamente na mitade da clasificación de esta primeira categoría en Galicia. Na terceira Galicia, partido importante para o Atlético Cercedense que non pudo sacar adiante contra o Teixeiro para loitar polo ascenso de categoría. Ao final perdía pola mínima, Atlético Cercedense 3, Teixeiro 3. Xa comenzaba mal o Atlético Cercedense perdendo 0-2, rematou a primeira mitade perdendo xa 1-3 e despois foi capaz de ir remontando pouco a pouco, pero non foi suficiente ni siquiera para empatar. Os tantos do Atlético Cercedense acadados por Barreira, por René e por Daniel. En canto ao Rodís, nova victoria, xa son 3 consecutivas, Aranga 1, Rodís 2. Foron 0-0 descanso e na segunda mitade sucederon todos os goles. Os dous do Rodís de Marco e de Dylan que lle deron a victoria, xa son 3 consecutivas. E tamén nova victoria para o San Martiño, 2 consecutivas. Coirós 2, San Martiño 5. Ao descanso chegaron con empate a 2 tantos e na segunda metade o San Martiño sentenciou con tantos de Antonio, de Iago, de Martín, de Marc e de Iván. Como decíamos na clasificación, o Atlético Cercedense terceiro clasificado, alonxado un pouco máis do primeiro e do segundo, cómodamente na mitad da tabla o San Martiño e o Rodís fuxindo dos postos de abaixo, sumando de 3 en 3. Falamos agora do fútbol femenino, do líder destacado Atlético Cercedense que onte tiña un partido complicado e sacouno adiante de novo con victoria contra o Curtis, Atlético Cercedense femenino. 3, Curtis 1, a pesar de que comenzaba por detrás, chegaba a empatar un tanto no descanso na segunda metade, se levaba os 3 puntos para intentar conseguir o campeonato antes de que remate a Liga. De momento son 9, 10 puntos os que ten sobre o segundo clasificado o Atlético Cercedense líder, en este caso na clasificación son 6 puntos os que leva co segundo clasificado o Xuventude de Crendes, magnífica temporada do fútbol femenino. En canto aos xuveniles no fútbol base do Atlético Cercedense, outra tamén victoria importante. Atlético Cercedense 4-11 Caballeros
2. Insistimos que 3 vitorias consecutivas está facendo que os xuveniles estén intentando pois manter a categoría fuxindo dos postos de abaixo. Eso a pesar de que comenzaron 0-2 e tiveron que remontar, chegaron ao descanso perdendo 0-2 e tiveron que remontar para vencer con 2 tantos de Iago e 2 de Cristian. Os cadetes, que lembren xa foron campeóns, remataron a Liga con unha nova victoria. Atlético Cercedense Cadete 3, Bisantoña 0 con tantos de Iago, de Iván e de Álex, final de Liga a 13 puntos do segundo clasificado. Os alevíns, pola súa parte, loitando tamén por meterse nos postos de ascenso de arriba, Atlético Cercedense 4, Ordes B 2, con 2 tantos de Leo, outro de Luís e outro de Álex. A falta de 3 xornadas van segundos na clasificación. Xa nos máis pequenos, na categoría alevín, Atlético Cercedense 0, Arteixo B 3 e o equipo B, alevín, Atlético Cercedense alevín B 2, Oza Cesuras B 1. Os benxamíns, o equipo A, Atlético Cercedense Benxamín A 2, Luís Calvo Sanz B 0, e o equipo B, Atlético Cercedense Benxamín B 2, Almeiras B 1, victoria para os dous. Os prebenxamíns descansaban e no fútbol de veteranos o San Martiño volveu a vitoria despois de varios empates. San Martiño 1, Paio Saco 0, co tanto acadado por Félix. San Martiño, líder destacado da categoría. E o Cerceda de veteranos pois perdían a casa contra o Santa Margarita. Cerceda 0, Santa Margarita 2 o remate do encontro. Na segunda B de veteranos, outra vitoria para o Rodís, Rodís 4, Obrero 1. Tantos acadados, 2 por Adrián, outro por Jorge e outro por José Manuel. Rematamos co tempo. Mañá en Galicia nos atoparemos aínda diante dunha xornada con unha situación intermedia entre altas e baixas presións. Mañá a tendencia será o predominio de estabilidade, aínda que o avance da xornada pois podría cambiar. Deste xeito, mañán agardamos que teñamos unha mañán de ceus moi anubrados con algunhas chuvias febles que irán tendendo a desaparecer xa pola tarde. As temperaturas van a experimentar un ascenso entre lixeiro a moderado e os ventos soprarán frouxos de compoñente oeste. Co tempo rematamos hoxe o informativo, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Tomás Ramos, na realización está Manuel Eirís e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes. Adeus.